Despois, na página do Concello, se publica o estudio encargado da empresa técnica PISA pretende garantir que non exista rastro de contaminación por lindano na zona de próximas ao Porriño. Cando xa o Concello é coñecedor de, creo que non sei, isto é un problema que levamos convivindo con ele uns máis que outros, 50 anos, pero si é certo que sabemos que na Costilleta, no colexo de Sanguiñera, bueno, no colexo non, no que son nas parcelas que están lindando o colexo de Sanguiñera, sabemos que hai lindano. Hai estudios recentes da Confederación Geográfica do Miño Xil que están en manga xunta, onde conoce de que o louro, o miño, ten niveles altísimos de lindano. Sabemos tamén que os propios veciños saben que trataron con esta sustancia. Entón, nos alegramos de que esa comisión se cree, que traballemos todos conjuntamente para que isto non sea un problema que se volva a dar carpetazo. Pois si é certo que xa no 2000 se creou un protocolo de actuación sanitario cos veciños, se ia facer un estudio do alcance que tiña na saúde pública dos veciños e non se chegou a facer. A Organización Mundial da Saúde, no 2015, reconoce que esta sustancia é cancerígena. O identifica perfectamente en que tipo de cáncer. Se sabe onde se atopa esta sustancia no corpo humano. Que máis queremos? Que máis queremos para saber que isto é un problema de saúde pública? Que evidentemente quen o máis padece é quen vive en riba dele, que son moitos vecinos. E cantos habrá que non saben onde está, que o que tienen debaixo nos seus pés. Nós o que pedimos é responsabilidade. Responsabilidade pola parte que nos toca. Os veciños, ahora hai moitos que pedimos que se faga tamén un protocolo de saúde das zonas para evaluar esas persoas que están manifestando que teñen un problema de saúde, que digan de onde, porque se realmente o lindano é que está producindo ese problema de saúde. E xa non pensamos máis. Esa xente non ten alternativa, que dicir, eu estou convivindo con algo que me está matando. Desde a administración teníamos que pensar, que facemos con estas persoas que están vindo encima de algo que está matando? Que precio lle poñemos a saúde da xente? Non somos alarmistas, isto levamos convivindo con él 50 anos. A xente se siente enganada, porque fai 10 anos que se fixo a limpeza, 86, que se fixo a limpeza do Parque do Lindano. Despois, no 2000, se vou intentar facer outra operación para avaliar realmente as zonas onde había lindano, avaliar tamén a repercusión que tiña na saúde das persoas, e non se fixo nada. De que Malero nos alegramos de que se crea esa comisión de seguimento. O que pedimos é que tamén haya representación dos afectados nesa comisión. Creemos que é algo imprescindible, xa que eles son os coñecedores de primeira man do que están sufrindo e onde poden identificar xa onde hai realmente zonas identificadas con lindano.